Que tal, hoxe está connosco o director de moda nestes momentos, Alfonso Zarauza, e que eh, visita ose, o, eh, o plató de Correo TV para falar da súa última película, ONS. Alfonso Zarauza, para entrar un pouco en, en materia, é un dos directores galegos con trasectoria máis longa e prestixiosa da comunidade. E, nes, en actualidade, ademais, e, como director, realizou anteriormente tres longametrases de ficción, vou os títulos, La noche que dejó de llover, Encallados, Los fenómenos, tamén un documental chamado Había sedos chévere, e tamén seis curtametrases, dúas series de ficción e máis de 20 videoclips e pezas experimentais. ONS é a súa quinta longa metrase, Eh, creo que es en más dilación o que tenemos que hacer, eh, sobre todo para aquellos que no vieron ainda a película eh, visionar este tráiler. Yo cuidaré de ti. Despierta. No recuerdo nada. Estás preciosa. Si no, vayamos a policía, vamos a la policía, hemos tenido un problema. ¿Qué está pasando? Necesito salir de aquí. Estas son trozos de madeira que o mar trae ás praias. te chamaremos creo. Lembraste de mí? No. Pero sabes quién son? A tía Mari. Está un día boísimo. Vayamos a praia. No sabía que estaba tan deprimido. A no me gusta hablar da tema. dixo me que marcha a luz ás doce, ata as once da mañá. Impresionan? Moito. Non só vivo no faro. Tamén vivo pra el. Sente este atraído por ela. Preciso quedar un pouco máis. Este último barco non hai barcos en mi perro. No puedo marchar. ¿Por qué? ¿Qué pasa? No puedo marchar. Puedes quedarte aquí el tiempo que necesites. Yo cuidaré de ti. Despierta. No recuerdo nada. Estás es preciosa. Si no vayamos a policía, hemos tenido un problema. ¿Qué está pasando? Necesito salir de aquí. Las crevas son trozos de madera. Te llamaremos Creva. Alfonso, benvido. É un placer eh poder ter a un compostelán como a ti neste, nesta sede do do grupo Correo Galego. Benvido. Moitísimas gracias. É un placer para min estar aquí e eh, ademais que non coñecía a nova sede, coñecía a antigua ademais, dende o principio, dende todas as miñas curtas, sempre, prácticamente o primeiro sitio onde me fixeron unha, curta, unha, unha entrevista foi, a raíz da primeira curta metraxe, no ano 94, eh, con Pablo Iglesias, que era co que a fixen, e foi no, Correo Gallego. Eh, ademais, eh, comentabasme antes, non fora, fora de cámara, que que o teu avó era moi seguidor do do noso xornal, bueno, ¿no? E o me... por suposto de ti. O meu o meu avó o recibía na casa todos os días durante 50 anos por lo menos. Era moi el vivía moitísimo, cada vez que saía unha noticia miña, pois pues, a recortaba, tal era moi fan, claro. El como, como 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 todos os avós. Como verdad. todos os avós. <laughs> bueno, fálame de de Ons unha unha película que que a verdade é que non deixa indiferente a a ninguén cosechou moi boas críticas, uh -huh. a verdade, pero podemos dicir que é unha película que a priori parece moi simple, pero uh -huh. que no fondo, en a forma, uh -huh. é moi complexa? Sí, eh, probablemente, porque si ten unha complexidade estructural, dramática, moi agochada, nun, nun, a, nun barniz narrativo así como moi sinxelo, aparentemente... A historia que transcurre como moi sinxela, parece que non pasa nada, pero uh -huh. debaixo de todo iso hai como toda unha estructura, un traballo de enseñaría dra dramatúrxica para que todas as cousas das que quería falar a final contense sin ser contadas dunha maneira explícita, sino máis ben implícita, nese tipo de, de estructuras onde os silencios pesan, e as cousas que non se din, din máis que as que se din, e todo este tipo de, de cousas. realmente un traballo de introspección, ¿no? Sobre todo eh por parte do espectador que está na sala vendo o filme. Eh eu creo que moitos de nós temos que bucear, ¿no? Moito no noso uh -huh. interior e eh, nos percatar de que de que hai moito que rascar. Claro, que é un filme que soga moito co espectador nesse sentido, porque o espectador asiste A unha historia, eh, es, trágase completamente esa historia, como en calquera outro filme, pero logo hai uns un resortes que quedan resoando eh, e hai unha parte da historia que está agochada e eh, que o espectador ten que completar coa súa capacidad de observación, coa súa imaginación ou coa súa racionalización entonces o final é moito máis interesante porque fai partícipe o espectador e o espectador acaba xogando ese xogo, que era ou non que era, todos os espectadores acaban completando a historia sin sí. que se dean conta. Efectivamente, e, e sobre todo con, eh, completan esa historia incluso semanas despois, días, días ou semanas despois. Claro. Eh, sí, sí. E cada un ten a súa teoría, cousa uh -huh. que a priori parece que solamente hai un final, uh -huh. e solamente haberá un final. Pero sí, cada, uno, eh, cada según un non sempre convén poderá decir unha cousa Cada bonita. un claro, ten unha idea diferente da do filme. É é certo que que hai un filme que nos no nos para poder facelo, para que os actores todos aíeran, seguisen por un mesmo camiño, nos tiñemos unha idea do que está agochado. Eu escribinlles un pouco todo o que o que eu creía que debía de suceder, o que sucedía na realidade, e e, e logo para disfrazálo, para ocultálo, eh, eles o, o, dramatizaban de determinada maneira, con unha certa ambigüedade na interpretación, ou con uns matices moi sutiles, pero, pero logo cada espectador eh, compón a súa, a súa película, pero a maior parte dos espectadores, como un 80 ou un 90%, chegan todos ao mesmo final, pero logo hai un 10-20% que chevan, chegan a finais que a mí me parecen maravillosos, moito máis eh, bizarros ou insospeitados para sí. min, pero que son realmente tamén moi interesantes e moi ocurrentes. Parabas hai un anácono deses de silencios non? Que, que a verdade inundan eh, durante toda a película. Eu creo que, que son silencios non sei se exageradamente prolongados. Son, son silencios que pesan e pesan, non se fan lentos, senón uh -huh. que que se poden facer por momentos angustiosos, por momentos sí. eh atmosféricos, por momentos eh melancólicos, por momentos todos esos silencios están cheos de cousas, porque os silencios teñen esa capacidade de, de estar cheos de de sensacións non son silencios aburridos que te quedes aí en plan aquí non está pasando nada, non. Todo o rato están pasando cousas. Sí. O que pasa é que son cousas silenciosas as que están ocurrindo. Son cousas que están por debaixo na psicología dos personaxes porque, porque o interesante é que o que non contan está dicindo máis que o que contan. Realmente o que contan, por iso a historia que, que pasa é unha historia que está moi ben entretida, ten, ten aí unha, unha chea de cousas, pero Pero a historia verdadeiramente importante é a que, a que non se ve tan fácilmente, uh -huh. a que non contan esa verdadeira historia que, que a mí me, inter me interesaba retratar. É brutal, non se parece? voute facer unha pregunta. Unha pregunta, claro. Sente este atraído por ela. Aquí eh en nesta película nós partimos eh dun momento moi determinado, dunha parella que está, uh -huh. eh que está en crise. Vicente, o protagonista uh -huh sofre unha unha depresión. Uh -huh. Eu de verdade, con todo o respecto, pero vendo ese ons en pleno inverno, non sei como alguén pode curar a súa depresión ali. Eh, eh pois, chap máme moita atención. Eles chegan en verán, en en teoría van a a sí? pasar o verán alí. Uh -huh. ele empezas a sentir moi ben alí ao longo do verán. Uh -huh. Entón, cando chega a chegada do outono, eh, o último barco da illa, que son ser a finais de, de setembro, principios de outubro, e a illa queda incomunicada a partir de aí, porque xa non hai barcos regulares. Hai solo dende Semana Santa hasta outubro, uh -huh. hasta primeiros de outubro. Entón, eles deciden quedarse, porque son familiares do, sí. da fareira uh -huh. e, e do tipo que traballa ali en parques nacionais, Entón, eh, empeza a pasar o outono e eh, eh, co outono chegan unha chea de cousas que non imos desvelar para uh -huh. non facer spoiler. Tampoco tampouco imos dicir se se cura da depresión ou non, pero a priori parece complicado. Bueno, eh, pero el el eh, mellor da illa do que chegou. Ela non se pode decir o mesmo, pero uh -huh. pero el el si, bueno, a illa foi curativa para el, o problema el tiña unha cicatriz física sí. e tiña unhas necesidades de curación. Ela tiña unha cicatriz emocional, e esa é a que é diferente, a cicatriz dela, porque ao final o filme sí. é o viase emocional dela de do personaxe sí. de Mariña, o que interpreta Melania Cruz, que é unha actriz extraordinaria. Extraordinaria e e ademais es que vemos na película unha grande evolución do do personaxe, non? Como sí. como chega eh chea de ilusión, no, e eh, mm -hmm. desesperanza. Bueno, eh como sí, vai caendo, no? Eh... Si, sí, como se acaba convertindo case como nun nun rato dando voltas na no seu soguete facendo running ao redor da illa, que unha sensación extraña porque unha illa non vas a ningún lado, entón mm. está como dando voltas cara ao interior de si sí mesma, a medida que fai running e como como a súa mente, bueno, se se vai convertindo van surdindo os fantasmas da súa mente van sucedendo cousas no seu interior. Logo ademais está a chegada non desta de desta muller estranxeira que uh -huh. aparece afogada na na praia uh -huh. é determinante na película. Claro, a a muller estranxeira Ana Snook que é unha actriz belga maravillosa fabulosa, que traballa moito no cine francés, uh -huh. con ventramandico e con directores de culto franceses, así moi interesantes pois é un personaxe que fai un pouco de espello, fai un pouco é o verdadeiro antagonista, ou a historia non arranca hasta que, a provo, hasta que a provoca o antagonista, e, neste caso é un antagonista que fai que empecen a suceder as, todas as cousas que estaban aí enquistadas, hasta que ela chega, hasta que non aparece a, a, a Nael, o personaxe de Creva, eh, No, parece que non pasa nada, están pasando moitas cousas, pero pero todo está aí como enquistado. A partir de da de aparición dela empézase a desencadenar unha chea de cousas e se acaba convertindo nun thriller emocional e en unha película aí de un misterio moi acuciante, e, moi casi casi unha película de de xénero, non, se, sí. parece casi un thriller sí, total sí. onde nada ningén son o, o que parece. Exactamente, como porque as illas teñen unha parte que se que emerse sobre o mar e unha parte que subsace baixo o mar e os personaxes do filme tamén teñen unha parte que amosan e unha parte que agochan. Entón esta parte que que agochan e o que pouco a pouco se vai desvelando ao longo do filme. Em creo que tamén a a música é importante eh nesta película, uh -huh. non? Eh mm, toda música, toda peza musical eh mm. ten moito que que dicir, pode enriquecer eh o o filme. Eh, sí. podes falarme un pouco? Sí, realmente o filme eh solo ten un momento no que existe, sí. hai música que cando mm. pon un sí. un disco en directo mm -hmm. do grupo Chicharrón sí. e e o resto do filme todo en lugar de música non, non creamos música específica para o uh -huh. fin, sino que collimos cos, cos propios sons da illa, uh -huh. do faro, de, das gaibotas, dos pasaros de ali, dos ventos, do mar, batindo coas rochas, fixemos como un batiburrillo sonoro real dos sons da illa, Eh, todo ese que da medo, eh, da ese, medo. Claro, todas esas sensacións <laughs> sí, sonoras as sí, fomos sí. aplicando aí nas, nas secuencias, nas diferentes escenas, con diferentes tonalidades, reverberacións, con diferentes eh como se fóra música, pero que non é eh, música, realmente son sonidos ambientais de illa, pero que reverberan de alguna maneira na, na cabeza do personaxe de Mariña e o van transformando e o van levando cara a ese abismo que o que chega. Gustáme tamén, ¿no? como como manexades a as distintas formas de de falar o galego, non? Uh -huh. Na na película. Creo sí. que iso tamén está moi moi ben logrado. Sí, é interesante porque bueno, estamos a, afeitos a coitar pois pues, nas ficcións da Televisión de Galicia pois pues, o galego estándar que é lógico porque é unha televisión pública e fai unha función, pero aquí no cine a min interesa máis que se pareza á realidade, entón hai diferentes tipos de galegos, está o galego da Illa que un uh -huh. ten as súas formas dialectais propias sí, da Illa de Ons. incluso, o seu seseo incluso, non? Ajeada, seseo, mm. o seu ataque, mm -hmm. que é moi bonito, é moi curioso ademais. Non só vivo no faro, tamén vivo para ele. O continente xa os teñen todos automatizados. Xa teñen que ir de candembes para o mantemento. Nos seguimos aquí gracias e illamento. Así que sinto que son a última fareira dos de verdade. Eh logo están o galego do que pode ser un pouco como o meu, como o teu, uh -huh. un galego pois máis aprendido, que o que falan os personaxes que veñen das urbes, non, que veñen uh -huh. de Santiago ou de que viven en Barcelona en concreto, eles dous e falan un galego máis normativo máis estandarizado, e logo tamén hai coas coa transeiras falan en castelán, o sí. cal as, ver a diglosia que, que non se ve nunca no, no sí. cine, ni no audiovisual. Sí, sí, no sí audiovisual. Verdad. é, é verdade, então... sí. Aquí hai unha tradición que dice que se si metes unha destas de en el bolsillo de la persona a la que amas sin que se dé cuenta, se acabará enamorando de ti entón temos, bueno, toda esa gama de de como un pouco a realidade da lingüística de Galicia, non que que podes ver diferentes tipos. Eh, unha, unha curiosidade, eh, ti tiñas eh, a túa idea da película na cabeza. Ou surdiu primeiro a illa, porque, é dicir, a película chamase como a illa. Sí. Se se estivese rodado noutra noutro lugar chamaríase como ese lugar. Non sei. A, a lo, o mellor é unha tolemia, no, pero é moi interesante a pregunta porque realmente eu sempre parto do do tema, do uh -huh. tema que quero tratar, non da historia, a historia surde a raíz do tema. entón eu quería falar dun tema que era o tema da necesidade, da escaseza, da necesidade de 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 amor, de, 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 de afecto, de instinto maternal, de desexo sexual e da escaseza de todo iso. Entón, para articular todo este, este discurso como pois, pues, de dramatúrxico, necesitaba unha, uns mecanismos. E hasta que non apareceu a idea de illa, e aillamento, non, non naceu o filme, non naceu a película. Cando primeiro fixemos unha, versión de guión, e non, non era esta película, era outra cousa. Pero cando se me ocorreu, o de, ostra, pois, isto, porque eu buscaba un lugar aillado onde sucedera todo, e no continente, en Galicia, non claro. había ningún lugar aillado, porque íbamos hasta acá de bares, íbamos a diferentes lugares, pero todo está menos de 45 minutos, de unha hora, dunha grande cidade, ou dunha vila importante, ou de non está aillado sí. nada. Entón, en cambio, cando necesitaba un lugar aillado, ocorrísome o de a illa, ir a unha illa, e a illa de Ons, naceu, a partir de aí, naceu o filme, tal e como o entendemos, e, foi moi, moi importante, empezou a medrar como un suflé e convertiuse xa non, non outra cousa, colleu outro peso, outra dimensión, e todo empezou a ter sentido, e todo o simbolismo da illa, empezou, discursivamente, para, e filmicamente, empecé a xogar con eso, co, co que se oculta, co que se agocha, por eso dai surdiu a idade de rodar todo un plano secuencia, que contan unhas cousas e quedan fora de cuadro outras, estas que quedan fora de cuadro, as veces, son máis importantes e, o, que as que estamos vendo, vendo, bueno, eh, sugar un pouco a todo isto. Entón, a idea de Illa foi, esa, foi eh, sustancial e foi importantísimo. Aí foi onde naceu o filme. Logo fixemos nove versións de guión máis sobre saco a idea da Illa, co sí. título de Ons, pero o primiseño chamábase as transeira e iba a ser unha cousa completamente diferente. Anda. Sí, cal parece que se lle dá todo o protagonismo, non? A Sí, tiña moita sí, máis impo importancia. Carga, sí. En cambio, de maneira, cando apareceu a illa, a illa o absorbeu todo. todo entón sí. foi como Tendo en conta ademais que que a illa sí. de Ons non quere ser patrimonio da sí. da humanidade. Sí. Eh, crees que esta eh, que esta película pode fomentar, ¿no? o interese de distintos viaxeiros cando se poida? viaxar como antes, ¿no? E que queiran... Eu creo que sí, porque unha paisaxe sí. como esta, eh, tan impactante, tan poderosa, tan forte, tan fermosa, eh, climáticamente... Eh, e, eh, bueno, teño que decir que eles non queren ser patrimonio da humanidade nas condicións que sí, que, que que, que, que para poder viaxar aí necesitan cupos, eh, sí. necesitan eles se sinten, e xa se sinten habitantes dali, naceron alí, entón non queren que os traten como turistas a eles mesmos, por eso están en contra pero non é que están en contra de que a ellas esa patrimonio Están da no seu dereito, eso é sí. indudable eh, Temos xa pouco tempo Alfonso, pero non quería eh, terminar esta entrevista sen que me contaras eh, tanto a min como aos internautas que, que nos están a ver se tes algún proxecto en marcha e que, que poidas uh -huh. compartir connosco pois sí, mira, imos rodar, teño aquí ao meu produtor, que non o podedes ver, porque está aí detrás das cámaras, eh, Martín Calviño, o propietario do, dun, dun bar emblemático de Santiago, que é o Riquela. Eh, lugar fabuloso onde se disfruta de manxares e de boa música en directo. É, maravilloso, bueno, agora, e vos concertos. Agora, agora mesmo é non, pero, pero un, un lugar maravilloso sí. e eh, eh, único, ademais, en Santiago e estamos preparando un un movie con de terror para okay. para a Tubergá e esperamos que tamén para diferentes plataformas e vimos rodarla a pois, prontiño no mes de maio, maio-xunio en bueno, na entre na Riviera Sacra, entre Lugo e Ourense. Aí estamos ubicando varios lugares, probablemente na Pobra de Brollón e, e paradas de Sil en algún sitio máis e nada, estamos moi, moi contentos con, con esta historia e con moitas ganas de rodarla Además ademais te, teño outro filme que é o illa, pero Islandia e vai ser titular Madre Islandia mía. e ese para dentro de dous anos é unha coproducción internacional Madre que vai ser rodar parte en Islandia e parte en Galicia e bueno, pero eso é unha peli máis complesa de financiar e que ainda ainda vai levar o seu tempo é, é, é fabuloso eh, que un creador eh, nestes tempos de, de pandemia poida ter proxectos, eh, sacaros adiante. Este de Islandia ten unha pinta maravillosa, pero a min como cine de terror, eh, as series de terror, eh, uh -huh. me, me gustan moito. Pensar que pode haber unha ambientada en Galicia, uh -huh. Sí, porque é curioso que temos unha tradición moi importante do, do medo e do terror sí, na nosa sí, literatura, sí. na nosa tradición oral, uh -huh. pero non está trasladado ao cine ni ao, ni ao audiovisual, non se fixo prácticamente uh -huh. nada ou moi pouquinhas cousas así de, de terror. Apeteceme moito e estamos moi ilusionados e a verdade que con moitas ganas. Pois pues nada, seguir triunfando e sobre todo a, a seguir mm, obtendo moitísimos espectadores e, e pasando... A historia eh acabas de superar a Wonder Woman, ¿no? Na sala Sí, estamos aí eh, en ratio por Pcorpio estamos de primeiros de España y a verdade que foi un unha sorpresa moi agradable, pero se está comportando moi ben o público indo a, en masa a ver o filme, que ademais é eso que un un filme que que aparentemente é moi autoral, pero é moi moi diserible para o público, o público disfruta moito eh, eh a xente está indo outro día en Vigo quedaron 150 personas sen poder entrar, nos Salesianos, que é o cine máis grande de Galicia, uh -huh. que ten casi 500 localidades que agora non se poden utilizar todas. Claro. E a verdade é que estamos moi sorprendidos, pero moi, moi alegres e moi felices de que, de que este atendo tanto éxito e tanta aceptación e nada, nos encantados e contentísimos. Pois felicidades, eh, Alfonso Zarauza, eh, grazas por, por estar aquí eh, e eh vos, por favor, eh, seguide apoiando a, a cultura, seguide enchendo as salas na medida do, do posible, porque o que está claro é eh, que a cultura non contaxia, os bares tampouco contaxian, eh, o problema está noutro lugar. Mm, non carguemos contra os máis débiles, que son os que máis eh, precaucións están a tomar nesta pandemia o que necesitamos son dirixentes que efectivamente eh, collan o, o touro polos cornos e eh, asuman ben a súa responsabilidade, porque non é que os cidadáns esteamos o servicio, o uh -huh. servicio deles, eles están o servicio de nós. Así que se xamos todos prudentes, non, non nos confiemos, eh, usemos eh, sempre todas as medidas de protección que as autoridades nos aconsellan, pero tamén eh, pidámosles os nosos dirigentes que fagan un poquinho mellor as cousas. E, sobre todo, volvendo de antes, apoiemos a cultura que moitos favores nos están a facer para sobrelevar esta pandemia e o confinamento do ano pasado. Así que nos nos vamos a poner máis dramáticos. Eh, vayamos eh a Veróns novamente porque creo que una, segun, un segundo visionado pode ser moi recomendable. Se poden descubrir moitas cousas que non ves no primeiro. Ata prontinho. Moitas gracias. Grazas, Alfonso. A ti.